Os populares sonenses presentaron esta pasada fin de semana candidaturas municipais encabezada polo alcalde Luís Soujo. Segundo o actual mandatario, os logros acadados durante os últimos 4 anos de mandato constitúen o mellor aval ante a cidadanía para lograr novamente o seu apoio maioritario. Amigos, se o 26 de maio temos o vosso apoio, eu aseguro-vos que seguiremos avanzando. Seguiremos crecendo neste concello. Seguiremos mellorando a calidad de vida de todos os veciños. E seguiremos sendo un concello de oportunidades. Eso seguro. Se non é así, amigos, se non é así, por desgracia, volveremos ao pasado. Aquel pasado dos insultos, das descalificacións, dos intereses persoais, aquel pasado de vender fume, aquel pasado de promesas incumplidas, de non dar contas ao final dunha legislatura, porque ao final dunha legislatura hai que dar contas. O candidato contou neste acto de presentación celebrado na Casa de Cultura, co apoio do secretario provincial, Diego Calvo, quen presentou o proxecto popular como o único que pode xerar confianza entre os veciños de Portodosón. Durante o acto, Luís Soujo deu a coñecer tamén o nome dos integrantes da lista que lle acompañarán nesta carreira cara ás urnas. Repiten nos primeiros postos algunhas das súas persoas de máis confianza, como poden ser María Maneiro ou Manel Deán. Os populares sonenses non foron os únicos en elixir esta fin de semana para presentar a súa candidatura. Fixérono tamén na Pobra cun acto no que Manuel Durán deu a coñecer os membros da súa lista. En Noia está previsto que hoxe Santiago Freire anuncie tamén os integrantes da súa candidatura.